O Taboada gañou por un contundente 3-0 na casa do Cabreiros nun partido que non parecía doado nun principio, polas malas condicións do terreo de xogo, algo que últimamente está sendo habitual na maioría dos campos. Os de Emilio adiantáronse pronto por medio de Guerreiro e pouco despois o capitán Iván marcou o segundo. Na segunda metade, Marcos sentenciou co terceiro dos taboadeses. A vitoria foi máis doada do esperado, pero o míster recoñece que tiveron que traballar moito nun campo no que non puideron facer o xogo combinativo que acostuma o Taboada, polo que a vitoria non foi tan cómoda como puidera parecer. Cómoda parece en principio que sí, polo resultado, pero bueno, o campo non estaba en boas condicións para practicar o xogo que solemos facer habitualmente. Bueno, puxose bastante de cara, todo hai que decirlo, ao principio do partido, nesos primeiros 5 minutos, porque fomos capaces de marcar ese primeiro gol. É verdade que, bueno, aí sí que se encarrilou moito, despois aí sobre o minuto 20 así, pois marcamos ese segundo, e despois, xa digo, a verdade que foi non fácil, porque houve que traballar arreo o partido, sobre todo visto como estaba o terreo de xogo, pero bueno, quizás un pouquiño máis fácil do previsible nun principio, pois sí que foi. As lesións que perseguían ao Taboada remetiron e Emilio pode contar coa plantilla ao completo, algo que había xa bastante tempo que non ocorría. De momento, a semana pasada teníamos sancionados a Alex e a Pollán, agora recuperámoslos. A verdade é que, bueno, teníamos a Marcos e a Ríos lesionado, que tamén están xa casi recuperados de todo, ao mesmo tempo que Javi. Iso é importantísimo, creo que, para o equipo, sobre todo porque vai subir o nivel dos entrenos e tamén por nos partidos, por non é o mesmo contar con toda a xente para poder ter un delixir, ca ir sempre pois, coa xente xusta. E, bueno, hai que dicir que foronse suplindo bastante ben este tipo de baixas, pero, bueno, estamos moi contentos de telos outra vez no equipo. Este fin de semana o Taboada recibe ao Esqueirón o que será un derbi moi atractivo pola proximidade na clasificación dos dous equipos. Os dous Aviñao ventaxan en 4 puntos os da Vila do Carballo. O adestrador do Taboada recoñece que os 3 puntos teñen moito valor para eles, xa que os poderían chegar moito aos postos de ascenso. Está claro que para nós é máis importante, debido a que vamos esos 4 puntos detrás, se non somos capaces de polo menos non perder, pois eles distanciaríanse nunha clasificación moito, non sería definitivo, pero casi. Bueno, espero que sexamos capaces de sacar ese partido, non? Estamos mellorando quizás bastante, sobre todo nos resultados na casa nestas últimas xornadas, esperamos a ver se somos capaces de sacar ese partido adiante. Bueno, a ver que para despois seguir loitando por eses postos de privilexio.